Nuña época de imperios que se desmoronan e reinos que nacen das súas cinzas, hai un nome que case se borrou da historia, a pesar da súa magnitude, o de Requila. Hoxe imos descubrir como este rei xermánico, en apenas 10 anos, puxo de xoellos ao que quedaba do Imperio Romano en Hispania. Para entendelo, temos que viaxar ao século V. O control de Roma sobre as súas provincias máis lonxanas está a esvaecerse. Hispania en particular é un auténtico fervedoiro, un baleiro de poder que alguén ten que encher. A pregunta no aire non é se alguén vai erguerse, senón quen vai ter a ousadía de reclamar o que o imperio está a deixar atrás. E aquí é onde entran en escena os protagonistas da nosa historia. Ollo, non falamos dos famosos godos nin dos temidos vándalos, no. Falamos dos suevos. Un pobo que estaba sentado na Gallaicha, a menudo ignorado nas crónicas, pero que estaba a piques de darlle unha volta completa ao destino da península. A historia dun xiro cando o rei suevo do momento, Hermerico, xa vello e enfermo, decide asociar o trono ao seu fillo. O seu nome? Requila. E el non se vai conformar cun pequeno recuncho no noroeste. A súa mirada está posta en todo o territorio que Roma estaba a piques de perder. E vaya se moveu. No ano 438, sendo aínda correxente, lánzase a batalla. Ás beiras do río Xenil, enfróntase a un exército romano dirixido por un tal xeneral Andevoto, e non só o derrota, e que o esmaga e captura un botín de ouro e prata colosal. Vaya carta de presentación. O máis impresionante de todo é a velocidade. Mirad a cronoloxía, é que é un auténtico lóstrego. En só 3 anos non só vence a un exército romano, sino que conquista 2 das xollas do poder imperial en España. Mérida, a capital administrativa, que converte na súa propia corte, e Sevilla, o mismísimo corazón económico da Bética. E aquí está a clave de todo. Requila rompe coas regras do xogo. A él non lle interesa ser un peón de Roma, nin respetar os vellos pactos de federado. A súa ambición é outra, forxar un imperio suevo, e non vai deixar que ningún tratado deteña. O resultado, como se pode ver, é un reino que se estende por case toda a península. Desde o seu bastión orixinal na Gallaicia, o dominio de Requila chega ata as terras máis ricas do sur e do Levante. Converteu un pequeno reino nunha potencia que ameazaba con engulir toda Hispania. Claro, era inevitable. Unha cousa é humillar a Roma e outra moi distinta é pensar que vai quedar de brazos cruzados. Un imperio, aínda que estea ferido de morte, segue sendo un imperio. A resposta de Roma estaba a chegar e prometía ser contundente. A primeira estrategia de Roma foi a diplomacia. Enviaron un peixe gordo, o legado censorio, para negociar. E que fixo Requila? Pois basicamente riuse na súa cara. Capturouno e meteuno no cárcere. A mensaxe non podía ser máis clara. Aquí non se negocia nada. Sen opcións diplomáticas sobre a mesa, Roma xogou a súa última carta, a forza bruta. Preparou un exército masivo, unha coalición de lexionarios romanos e os seus aliados godos, e puxo baixo a mando do xeneral Vito. A misión era sinxela, esmagar a Requila dunha vez por todas. Era o todo ou nada. O resultado? Un desastre, un fracaso absoluto para Roma. O exército combinado romano-godo foi completamente aniquilado por Requila. O xeneral Vito tivo que fuxir para salvar a vida. A victoria dos suevos foi total, incontestable. Despois desta humillación final, cantas provincias lle quedaban a Roma en Hispania? A resposta a este número que vedes, unha. Só a Tarraconense, no nordeste. Requila non só gañar unha batalla, prácticamente barrera o poder romano da península. O resto xa era de facto o seu reino. Pero claro, chegar ao cumio non significa que chegue a paz. De feito, adoita significar todo o contrario. Agora tes moito máis que perder. O reino de Requila, no seu aposeo, converteuse nun obxectivo moi apetecible. E as ameazas comenzaron a xurgir por todas partes. Mentres Requila consolidaba o seu poder na terra, unha nova sombra parecía no mar. Os vándalos, que se fixeran fortes en Cartago, eran agora os amos do Mediterráneo occidental. E como era de esperar, as súas frotas de saqueo comenzaron a atacar as costas do reino suevo. Pero nin con esas. O reino demostrou unha vez máis a súa fortaleza. Cando os vándalos intentaron desembarcar na Galicia, foron rexeitados con contundencia. Requila estaba a demostrar que podía vencer a Roma por terra e manter a raya os temibles vándalos por mar. Agora ben, as maiores ameazas para un reino non sempre veñen de fora. Ás veces, as batallas máis perigosas son as que se libran por dentro, e non con espadas, senón con ideas.
No corazón do reino de Réquila estaba a piques de estalar unha guerra de religións. Primeiro, hai que entender o que era o priscilianismo. A ver, para facer unha idea, era unha especie de movimento de reforma cristía moito antes da reforma protestante. Nacer en España era moi popular e basicamente denunciaba a riqueza e a corrupción da xerarquía da Igrexa. Lóxicamente, a Igrexa oficial consideraba unha herexía perigosísima. E por outro lado, estaba o maniqueísmo. A súa idea central é potente e casi cinematográfica. O universo é unha loita constante entre dúas forzas opostas, a luz contra a escuridade, o ben contra o mal. Para a Igrexa, isto era inaceptable, porque se todo é unha batalla cósmica, que pasa coa responsabilidade de cada un polos seus actos? E aquí é onde todo se xunta. Nos últimos anos de Réquila, en Astorga, descóbrese un grupo ao que as autoridades acusan de maniqueo. Pero en realidade o que estaba a pasar era un resurximento do priscilianismo local de toda a vida. O escándalo foi tal que chegou a oídos do Papa León I en Roma, que culpou as turbulencias da conquista sueva deste resurxir herético. É irónico, a conquista de Réquila non só estaba a cambiar o mapa político, senón tamén o relixioso. E así chegamos ao final da viaxe de Réquila. Foi un reinado corto, sí, pero increíblemente intenso. Imos ver cal foi o seu legado final e as consecuencias dos seus actos. Repasemos os seus logros, porque son para alucinar. En só unha década, expandiu o reino como ninguén, humillou a Roma non unha, senón dúas veces, freou aos poderosos vándalos e, quizás o máis desafiante de todo, mantívose fiel ás súas crenzas pagás ata o final. Morreu no 448, na súa capital, Mérida, invicto e no cumio do seu poder. E aquí ven o xiro de guión máis fascinante de toda esta historia. Réquila, o gran conquistador pagán, morre, e deixalle o trono ao seu fillo Requiario. Cal é o primeiro que fai Requiario como rei? Converterse ao catolicismo, a relixión da poboación hispano-romana que o seu pai acababa de conquistar. E isto deixanos cunha pregunta final, unha que dá que pensar. Foi o paganismo de Réquila só unha cuestión de crenza persoal? Ou foi, en realidade, unha ferramenta estratéxica, unha forma de manter a lealdade dos seus guerreiros mentres ao mesmo tempo preparaba o camiño para que o seu fillo dese o paso ao catolicismo e unificase conquistadores e conquistados? Nunca o saberemos con certeza. Pero quizás, só quizás, a maior victoria deste conquistador esquecido non se gañou coa espada, senón cunha brillante e silenciosa xogada na partida de xadrez da fe e do poder.